montes e os conflitos existentes demostran o noso modo de ver a falta de vontade de diálogo da Xunta de Galicia e a falta de intentar comprender esta realidade e a falta de compartir a realidade da propiedade comunal como unha propiedade diferente que non é nin pública nin privada. Nos creemos que o Goberno da Xunta non fala nin dialoga porque aplica a doutrina sobre o consenso que aplican aquí no Parlamento, que hai consenso se se acepta punto por punto o que diga a Xunta de Galicia, o que diga o Partido Popular. E creemos que non queren entender ou non entenden unha figura que non é pública nin privada porque non se adapta ben ao sistema capitalista, non monetariza todos os seus beneficios. O sistema capitalista non encaixa ben na figura dos montes veciñais en Mancomún porque estes provén de moitas cuestións que benefician as persoas pero que non se traducen en diñeiro. Non o entenden e non teñen vontade de apoiar políticas para os montes veciñais en Mancomún pero que respeten a súa natureza comunal. Sempre nos debates sobre os lumes aluden a propiedade privada e a estrutura da propiedade do monte como un dos problemas para xestionar os incendios, para combatir os incendios. Pero non din que hai 600.000 hectáreas concentradas e que se xestionan comunalmente sobre os que nestes últimos 30 anos non houve políticas de potenciación, non houve políticas de desenvolvemento destas comunidades veciñais de montes en Mancomún. Vostedes non fixeron políticas porque están esperando que vayan esmorecendo, que vayan morrendo, evidentemente, porque teñen a idea de que a terra ten que ser negocio e a terra ten que ser tamén sustento da vida das persoas e non sempre se traduce en diñeiro. A aplicación, polo tanto, da disposición transitoria novena da Lei de Montes está tendo problemas de aplicación, polo que aquí xa se dixo. Non se xustifican esas débedas que se reclaman, non se xustifican correctamente os problemas legais os que aquí saludiron, pero sobre todo é unha vía de entrada para a xestión privada destes montes. É evidente que as comunidades de montes e o seu funcionamento depende da vitalidade que hai no rural e que a vitalidade que hai nesas comunidades de montes. E o abandono do rural, a súa vez, axuda a que pouco a pouco a administración vai recollendo e esta administración que vai recollendo o que quere é que a xestión pase a ser privada. E, por tanto, esta disposición transitoria sí que é unha vía de entrada ao negocio das empresas. Contrato de xestión pública, pero contrato de xestión pública que pode pasar a ser subcontratado a unha empresa privada. Por tanto, os montes veciñais en Mancomún, cuya desarticulación durante o franquismo e que despois non se resolveu, axudou e contribuiu de xeito moi importante ao abandono do rural, porque había moita xente que se axudaba da propiedade comunal para vivir, para ter sustento, que non tiña propiedades de seu, pois tuvo que emigrar. En parte tamén isto contribuiu. E son hoxendía ainda unha realidade que podería servir para axudar a fixar poboación no rural, porque pode servir de sustento e complemento para a vida das persoas nas aldeas, enerxía, alimento, lecer, etc. Pasa estas políticas de fomento, pasa primeiro por comprender que os montes veciñais en Mancomún axudan a corresponsabilizar a xente do desenvolvemento dos seus lugares e do desenvolvemento do seu país, a tecer relacións de solidaridade entre os veciños, a practicar a democracia directa. Agora, hai xente, hai incluso libros que comparan os montes veciñais en Mancomún de Galicia con que son as redes que están creando sobre software libre, porque son redes descentralizadas, organizacións comunitarias para a administración do ben común que son desexables e eficaces, din textualmente. Os montes veciñais en Mancomún teñen que ser unha boa noticia e non un estorbo, como parece que son para o Partido Popular e para o Goberno da Xunta, pero hai que empezar por entendelos e por respetálos. Polo de agora, nin os entenden, nin os respetan, e por iso quere que pouco a pouco vayan pasando as mans das empresas para facer negocio, pero estas empresas non son as que axudan a fixar poboación no rural, non son as que axudarán a que o rural teña futuro, non son as que axudarán a que deixe de haber unha Galicia de dúas velocidades, sino son as que agravarán os problemas que estamos sufrindo. Para finalizar, decir que a pesar de todo,
organizacións de montes veciñais en Mancomún están dando un exemplo de resistencia desde fai moitos anos, resistindo o ataque e a codicia destes intereses e o berro, como sempre, de o monte e noso. Nada máis e moitas gracias.